Hai casi 2.000 mulleres que xa forman parte deste proxecto. Son mulleres, acabamos de ver, algunhas delas, e outras moitas, ata 2.000, e moitas máis que teñen que ser, que lideran sectores, algún deles, a día de hoxe, agora un pouco menos, afortunadamente, pero a día de hoxe, aínda moi masculinizados. Son mulleres que participan en proxectos innovadores, en sectores nos que, como escoitábamos aquí, todavía hai que justificar porque eres muller e estás triunfando, non debería ser, pero pasa, por iso é tan importante que sigades con esa loita, que sigamos todos. Traballades no eido social, en sectores públicos, en sectores privados, en investigación, en ciencia, en sectores primarios, en gandería, en industria, en todo o que é Galicia, en definitiva. E que poñades a vosa voz, a experiencia, a vosa experiencia, en eventos, en foros, en congresos, en debates, en medios de comunicación, é o que lle vai dar sentido a esta plataforma, é o que permitirá que cumpla a súa finalidade. E ser referentes, que é ser referentes? Pois é que outras mulleres vexan que é posible emprender, ter éxito, estar en sectores, en ámbitos onde ata hai moi pouco parecía que, como non había tantas mulleres ou non había tantas mulleres con esa habilidade, esa visibilidade, esa potencia, outras non se animaban. Ser referentes e ser conscientes de que o que facedes motiva o orgullo de outras moitas mulleres e, polo tanto, as estimula a facer o mismo. E motiva tamén que moitas nenas pequenas, que agora teñen moi pouca idade, non poñan límite o que queren ser e se plantexen calquera cousa e non se sintan dende pequenas limitadas ou rexeitando, xa dende o principio, facer calquera cousa que queiran facer. E tamén, se queremos unha Galicia a calidade, se construye con moitísimas cousas, non só comendo ben, non só tendo magníficas empresas, non só tendo paisaxes que ensinamos en todas partes, non só tendo empresas de diseño fantásticas, todo eso está moi ben, e Galicia a calidade. Pero Galicia a calidade, sobre todo, é a sociedade que queramos facer. E a sociedade que queramos facer, facémola entre todos, e se cada ano vamos pensando que avanzamos en igualdade e que aproveitamos o enorme potencial que teñen as mulleres galegas e competimos entre nós, por que non competir? Pero competimos en base ao mérito, o esforzo e a igualdade de oportunidades. Se conseguimos todo eso, entón sí que teremos unha Galicia calidade social e igualitaria cada día maior. E, polo tanto, este día, esta víspera do 8M, era para recordarlo, e eu lle agradezo moitísimo ás mulleres referentes, ás mulleres presentes que nos botan a man en todo eso. Moitísimas gracias.